Lasso, somos asesoras da Asesoría de Bibliotecas Escolares e o tema que nos toca a nós hoxe é falar da colección. Temos 45 minutos para sintetizar un tema que nos parece interesante e importante, pero intentaremos dar unhas pinceladas para que nos quede o máis claro posible. Realmente a intención desta sesión é reflexionar sobre a importancia que ten a colección na biblioteca escolar, pero tamén do noso papel e a contribución que temos como profesorado na formación de persoas lectoras. Durante moitos anos, as nenas e os nenos están con nós durante a infancia e tamén a adolescencia, e durante todo ese tempo sufren varias crisis lectoras que nos deberíamos acompañar. Por iso, creemos que a formación, o papel da mediación é importante e imprescindible no noso labor diario. Que nos pasa, sobre todo cando comenzamos, que temos moitas tarefas que facer e ás veces quedamos abraiadas téndonos no espazo, na compra de mobles ou no deseño das paredes da biblioteca. Pero hai outras tarefas que son máis arduas, máis complicadas, pero que durante o proceso vai ser máis enriquecedor e sí que, cando pasa o tempo, veremos que vai ser o que nos vai marcar a diferencia entre a nosa biblioteca e o resto. Bústanos decir que as bibliotecas teñen que experimentar dous cambios, unha transformación externa, os espazos, o mobiliario, o equipamento, pero tamén unha transformación interna. Se nós non cambiamos a colección e as dinámicas que hai dentro, a biblioteca non vai funcionar. Só nos quedamos un aspecto externo. A intención xa está clara, agora o que imos facer é primeiro unha pequena intervención sobre que é a colección e as características e logo faremos tamén un afondamento en a xestión técnica, aspectos básicos de xestión técnica. Non nos dá tempo a deternos moito, pero sí que abrimos diferentes pestanas, darmos diferentes claves e, sobre todo, amosarvos moito material que está na página da asesoría para que teñades claro e que vos poda axudar no vosso día a día. Bueno, a primeira pregunta que nos temos que facer é que é a colección. A colección non é máis que o conxunto de documentos e recursos que temos en distintos soportes e que a nosa biblioteca pon ao servizo das persoas usuarias. Para que? Pois para o desenvolvemento do proceso de ensinanza-aprendizaxe, pero tamén para desenvolver outras actividades relacionadas coa información, como acaba de comentar Mónica, e tamén ca lectura. Ao final, toda esa colección debería estar localizada na biblioteca, pero tamén noutros lugares. Pois, por exemplo, as aulas, os departamentos, a sala de profesorado ou incluso espallada por diferentes recunchos do centro. O que sí que temos que ter claro é que toda esa colección debería estar centralizada na biblioteca a nivel de registro e deberíamos tela tamén registrada con un sistema de catalogación e con un programa generalizado. Por qué? Porque nos vai axudar a que non perdamos exemplares, a que non merquemos exemplares demais, a que todo o mundo saiba os documentos que hai os materiais, os recursos que están no noso centro, pero ademais nos temos con un programa, tamén nos vai axudar a nos no noso labor diario de xestión e tamén as persoas que están formando parte da nosa comunidade lectora porque poden acceder ao PAC. A través da PAC poden acceder ao noso catálogo. A colección debería ter estas tres características. Debería ser variada, inclusiva, equilibrada e personalizada e, por suposto, estar actualizada. Unha colección variada debería ter diferentes materiais. Aquí, cando falamos de materiais, non só falamos de libros. Falamos de libros, podemos falar de xogos, películas, material audiovisual, pero sí que iríamos encaixando en eses diferentes apartados que serían os materiais de ficción, que nos permiten que o alumnado poida desenvolver a súa imaginación, o seu pensamento crítico. Tamén materiais de non-ficción para tratar diversos contidos non só curriculares, entón non tamén aqueles contidos que conectan o noso alumnado coa súa contorna, coa realidade, co mundo. Materiais de apoio á diversidade, materiais para toda a comunidade educativa, profesorado e alumnado, e tamén familias, materiais elaborados por nós, polo alumnado e polo profesorado,
Son moitas as bibliotecas, ou cada vez máis, que creamos libros, podcast, e ese material sería conveniente que tivésemos tamén clasificado e catalogado na nosa colección, e, por suposto, publicacións periódicas como xornais, revistas ou boletíns. Tamén deberíamos ter unha colección personalizada, é dicir, unha colección que non sea mimética, que se propia, que responda ás características da nosa contorna e do noso centro. Se nós temos un centro polo que pasa o Camiño de Santiago, posiblemente ou deberíamos ter libros relacionados co Camiño de Santiago. Pero tamén cada unha sabe que material podríamos ter relacionado coa cultura, co folclore, cas persoas escritores e escritoras da nosa zona. Tamén debería ser inclusiva. Cando falamos de inclusiva sempre pensamos, o primeiro que pensamos é no alumnado con necesidades, pero tamén deberíamos pensar no alumnado inmigrante ou en todas aquelas características, personalidades que ten o noso alumnado e que se sinta identificado con esa colección. Que creo que non lo deixou claro se pola mañá o noso compañeiro Diego, que decía que na biblioteca debería haber libros e recursos para todo ese alumnado. E tamén equilibrada. Cando falamos dunha colección equilibrada, estamos a falar que ten que haber un equilibrio entre as ciencias e as humanidades, que ten que tamén ser unha colección transversal e que deberíamos tamén ter un equilibrio entre ficción e non ficción. O sea, pola mañá, Mónica, na presentación de María, tiñamos un 70% de non ficción e un 30% de ficción. Porque nas directrices, nas últimas, ainda non están publicadas. Entón, nós, como somos moi mandadiñas, fomos ainda pola anterior. Non que saibades, que as directrices neste momento son 60-40, pero que o objetivo final son 70-30. En todas as bibliotecas, e cando vamos a vosas bibliotecas e vos decimos estos tantos porcentos, hai xente que se os coñece e outros que se asustan, que nos asustamos, non? Porque sempre, cando comezamos na biblioteca escolar, pasanos o mesmo. Estamos, a balanza está ao revés, pasémonos sempre. Pero sí que é verdade, comentaba outro día nunha biblioteca, que a satisfacción que dá cando vas vendo que o libro de non ficción vai crecendo. Porque pouco a pouco, e agora que trades en plan, tenes distintas partidas, sentides esa necesidade de mercar ese tipo de libros, tamén sentides a necesidade de traballar con ese tipo de libros e veredes como pouco a pouco ides alcanzando, igual non aos 60, pero chega un momento cando chega aos 50, eu creo que tamén que se sinte que a cousa vai ben. Outro dos puntos que deberíamos ter en conta é que a colección este actualizada. Deberíamos revisar, reorganizar, analizar críticamente a colección non só ao principio. Parece que a expurgación de fondos sempre se fai ao principio, pero se as persoas que levamos tempo en biblioteca sabemos que é un proceso que hai que ir facendo cada ano ou pouco a pouco. Sí que nos gustaría que, convidamos a que leades un documento que revisamos este ano con moito esmero, con moito cariño, para que teñades nas bibliotecas. É unha satisfacción cando chegamos a elas e vemos que está impreso. No que aparecen unha serie de criterios que creemos que quedaron claros e coherentes en relación co expurgo. Parecenos importante que cando nos revisamos a colección teñamos en conta que fondos temos, teñamos en conta tamén que fondos queremos mercar, pero tamén teñan que pensemos que fondos queremos ter. E para saber que tipo de biblioteca queremos ter, hai libros que igual non poden desaparecer da biblioteca, ou hai libros que non temos e igual teñen que estar nun momento determinado. Entón, hai 5 criterios que deberíamos ter en conta cando nos analizamos ese fondo, que sería se está deteriorado, deberíamos ter en conta se son obsoletos ou sin calidade, tamén todos aqueles que non sexan pertinentes, que pode ser que non sexan pertinentes para nós, para a nosa biblioteca, pero sí para outra, aqueles fondos que estean duplicados ou redundantes, e tamén todos aqueles que teñan certa antigüedade. Gustaríanos que convidamos a que leades o documento, que analicedes, e sobre todo tamén que pensedes os que poden estar dentro, os que poden estar igual fora da biblioteca, os que poden igual gozar outras bibliotecas que temos na contorna ou noutras zonas.
porque sí que é verdade que moitas veces os libros poden ser non pertinentes para o meu centro, porque un centro de primaria, pero poden estar no instituto de al lado. É un libro que se van a traballar. Cando, hoxe pola mañá faláronse moitas cousas, e tamén agora Mónica falou moitas cousas que creo que nos imos ir recollendo e imos incidir nelas. E unha das do que se mencionou foi a importancia dos recursos digitais nas bibliotecas escolares. Os recursos digitais, ao principio, cando comezas a traballar na biblioteca, a mí polo menos pasoume, non tiña moi claro que entendía por recursos digitais. Non sabía se teníamos que mercar cousas, pero cando realmente a idea é que nós como biblioteca teñamos unha selección de recursos. A selección de recursos digitais sempre ten que ir acompañada dun proxecto, ou ten que ir acompañada dunha temática que traballamos no centro. Son moitos os centros de primaria, digo de primaria porque sobre todo en primaria traballase máis os PDIs e os proxectos, que fan selección de recursos cando se fan buscas en internet. O que nos acaba de comentar Mónica, e o alumnado non é quen de facer buscas na internet como se fose un mar. As veces mandámonos a navegar, pero sen unha ruta. Se nós facemos unha selección de páxinas web ou de recursos digitais e lle damos unhas orientacións, pois é máis doado. Se esas seleccións as temos nun espazo digital, é dicir, nun blog, na página web, o que nos vai axudar é que outro ano, se repetimos a mesma temática ou se facemos un proxecto semellante, temos eses recursos aí. Entón, pouco a pouco, imos creando o que sería a nosa colección tamén digital. Pero, ademais, todas as bibliotecas que estades en plan B, tedes a sorte de ter a plataforma EBE, que é unha plataforma de lectura e de préstamo digital. Seguro que, a todas vos, que vos visitamos as asesoras, a vos contamos como funciona, sabedes que ten acceso non só alumnado, senón tamén profesorado e persoal do centro, e o que pretendemos é que sexa un complemento desa colección que temos nos no centro. Cando fixemos este repaso polas características da colección, vannos saendo tamén o que serían os criterios que deberíamos ter en conta para facer a selección de colección. Seguimos os criterios que marcou Teresa Colomer en 2015, que di que nunha colección debería ser de calidade, é dicir, que nos poderíamos facer a pregunta cando mercamos a calidade estética, a calidade literaria que temos nos nosos libros, ou que os libros que queremos mercar. Tamén a adecuación, a competencia, se se adecuan, se son propios para alumnado, aceitados para alumnado que nos temos, para a competencia lectora, tamén para os seus intereses. Poderíamos pensar tamén na combinación das obras canónicas e tamén as novidades. Hai obras que teñen que estar, hai obras que conectan ao alumnado coa súa historia, coa súa contorna, co pasado, con realidades que non coñeceron e cada vez quedan máis distantes para elas e para eles, pero tamén buscaron atopar un equilibrio cas novidades. Non hai que mercar todo, pero sí, igual hai que actualizar a colección. E o último criterio do que fala é variedade, é dicir, variedade de obras, pero tamén, cando falamos de variedade de obras, distintas autoras, distintos autores, distintos tipos de textos, de ilustración, variedade de temas e de persoas destinatarias. Ten que haber lecturas para as persoas que lle gusta ler, lecturas para os que teñen unha competencia lectora menor, tamén lecturas para aquelas persoas que teñen, non queren, pero que sabemos que deben sair da súa comodidade de lectura. Entón, teríamos que dar resposta a todos ese tipos de lectores e de lectoras que temos na biblioteca. A estes 4 criterios engadimos 2 que, dixo o ano pasado Monse Pena nos encontros neste mesmo lugar, e falaba de que na colección tamén temos que ter en conta o contexto e a variedade editorial. Cando falamos de contexto, non é a mesma biblioteca que pode ter un centro da Terracha ou un centro do Baixo Miño. Haberá libros relacionados co contexto, coas autoras, co folclore, que son distintos. Pero tamén deberíamos buscar un equilibrio entre as editoras. Ela fala da biodiversidade. Se nos temos máis editoras, posiblemente a nosa biblioteca sexa máis enriquecida. Unha vez que temos claros cales son os criterios de selección, o seguinte paso sería ter os procedimentos. É dicir, o primeiro paso, haberá xente que o entenderá e outra aínda non, igual
vai constar entender o que vou decir, sería ter un equipo estable. A selección de fondos parte do equipo de biblioteca e nós temos que estar formadas, nós temos que ler, nós temos que saber que hai para poder despois tamén mercalo. O segundo paso sería buscar recomendacións, suxestións. Aí ofrecemos diferentes páxinas, desde publicacións como é a revista Criaturas, que ten recomendacións en galego, páxinas oficiais como Gales, Asociación do Libro Infantil e Juvenil en galego, e tamén outras páxinas que son experiencias persoais de lectoras, de lectores que comparten con nós en redes sociais ou a través de podcast as súas impresións sobre os libros. E o último paso sería ir ás librerías. E reivindicamos ir ás librerías non só para ler, senón para falar de libros. Porque as nosas librerías saben de libros como a nós ou incluso máis que a nós. Entón, moitas veces, a moitos equipos de biblioteca van ás librerías a comprar, a falar de libros e a establecer contactos, porque ao final pasan a formar parte do noso equipo. O último paso, cando nos estamos organizando a colección, buscando esa colección, sería os pasos, como configuramos a colección, non? Cal serían os pasos que temos que dar. O primeiro paso sería analizar o que temos. É complicado. Un equipo de biblioteca debería saber que fondos hai no centro e que fondos hai na biblioteca. Para saber os fondos que hai no centro, deberíamos localizar os libros que están espallados, porque moitas veces os libros están espallados por diferentes recunchos. O outro dos pasos que deberíamos dar sería realizar unha expurgación que se exactos fondos, seguindo as pautas que comentamos anteriormente. E o último paso podería ser crear un plan de adquisicións. Cando falamos de plan de adquisición sería poñer por escrito e tomar decisións como equipo de cando mercamos, que mercamos, onde mercamos e como mercamos. É dicir, o primeiro que teníamos que pensar é que buscar un equilibrio entre esas suxestións que moitas veces nos fan os compañeiras, os compañeiros e o alumnado e o que nos creemos que temos que mercar, porque os que damos a última palabra somos nós. E despois tamén ter en conta outros aspectos como que seccións debemos de mellorar ou cantos fondos imos mercar, etc. E ata aquí a colección, creo que agora, unha vez que teñamos todos os libros na nosa biblioteca, vería o paso de xestionala. Vale, deso vos falaré. De nada nos serve ter unha colección magnífica, non? E ir configurando, como comentabas, pois, con bo criterio, pois, e esas compras e ese axuste do que temos previamente, non? E esa expurgación, se non organizamos a colección. E aí chega, que sabes, o momento un pouco máis crítico, non? Porque vos vou falar de algunhas cousas que, en principio, dan así un pouquiño de medo, non? O da programa de xestión, catalogar e esas cousas. Pero, bueno, eu vou dar así unhas pequenas pinceladas e se nos queda un pouquiño de tempo, pois, abriremos unha quenda de intervencións porque nos parecía que o mellor do que hoxe nos estamos falando nós, pois que nos daba pé a que preguntedes ou a que compartades as vosas dúbidas, non? Entón, a organización da colección é básica. Se non temos ben organizada a colección, non vai funcionar ben a biblioteca, porque o lectorado, as persoas que van chegar a nosa biblioteca non van dar chegado os fondos, non? Se non as temos ben organizadas. E ás veces incluso, como si somos novatas nesta experiencia, non? De coordinar unha biblioteca ou de estar nun equipo de biblioteca, o mellor nin nós, dependendo de como estea previamente a biblioteca cando nos chegamos, o mellor nin siquiera entendemos nos a organización. Cando vos digo isto, me parece que algunhas persoas saben ben do que falo. É dicir, chegar a unha biblioteca que realmente non saibas como está organizado aquilo, non? Entón, o que precisamos é que haxa un sistema estandarizado, que vamos a pasar despois a falarvos del. Pero sí que precisamos que sexa estandarizado, porque ás veces podemos ter un sistema que alguén na nosa biblioteca ideou como fantástico, pero esa persoa mellor xa non está, se non está estandarizado, chegamos nos a esa biblioteca e non damos sabido como está realmente organizada, non?
A organización debe ser visible a nivel de como se configura o nome dos espazos, os andéis, pero tamén ten que ser coñecida polas persoas usuarias. E aí é moi importante a formación de persoas usuarias, que xa vos falou algo antes Mónica, e falaremos a seguir un poquinho máis. E tamén é importante que estea organizada a nivel físico, é dicir, na biblioteca, nos distintos espazos que haxa dentro ou fora dela, non? Porque podemos ter tamén fondos na sala de profes ou nunha zona para familias, na zona de espera, diante das titorías ou así, podemos ter tamén fondos, pero tamén é importante que estea organizada a nivel do acceso virtual, non? O que entendemos por OPAC, que esas siglas que ás veces non parecen así moi crípticas, non é máis que en inglés a abreviatura de catálogo aberto online, non? É iso. Entón, con respecto da organización, a peza clave para a estandarización da organización dunha biblioteca é o que tedes aí, a CDU, a Clasificación Decimal Universal, que sabedes que é básica, é un pilar fundamental para organizar calquera biblioteca, ten a súa orixe xa a finais do século XIX, pero estandarizouse fundamentalmente a comezos do século XX, e o que propoñemos para as bibliotecas escolares é unha adaptación, unha simplificación, porque a CDU o que organiza é todo o coñecemento humano a partir dunhos números, do 0 ata o 9, con un díxito estaríamos falando de eses grandes ámbitos de coñecemento humano, deixas o 4 como baleiro por lo que poida suceder, en la que ten unha orixe por outra. Aí tiñan no principio a literatura, despois a literatura pasou o 8 coas linguas, e entonces eso quedou como na recámara, se facía falta algún día, non? Eu penso que xa chegou o momento para cubrir o 4, que era toda a informática, pero resulta que non la puxeron no 0, nos coñecementos xerais, e aí teríamos a informática. Co cal, o 4 non o podemos usar, e hai centros que o mellor usando para os fondos de produción propia, non? Cando facemos nós, polo PDI, algún recurso, algún libro, non é o primeiro centro que o poñen no 4. Realmente non debería estar aí. Os fondos que nos creamos teñen a súa CDU, o seu número, se é un conto de ficción, sería no 82, e se é un libro sobre o corpo humano, sería no 61, aínda que o fagamos nos desde o centro, non? Nese sentido. Entón, pasaríamos por ese, ou organizaríamos a biblioteca en función desa distribución, por números, que agora mesmo non podemos pararnos máis polo miúdo nisto, e despois cada un dos libros sabedes que ten como unha matriculiña, como o que chamamos tejuelo, sinatura topográfica, que nos dá pistas de onde nos indica, mellor dito, donde deberíamos poñer ese fondo, ese recurso na nosa biblioteca. É moi importante que teñamos, e iso xa vos recomendo, por exemplo, ter a adaptación da CDU para as bibliotecas impresa e ir marcando aqueles números que nos usamos na nosa biblioteca, porque aí vamos configurar o que podemos chamar o noso mapa da CDU na nosa biblioteca, que non vai ser igual en todos os centros. Cando somos, por exemplo, unha biblioteca dun centro de formación profesional que ten varias familias profesionais, por exemplo, de automoción, de cociña, de atención á comunidade, vai ter uns números, ademais de, o mellor, literatura, que noutros centros, o mellor, eses números nunca se usan, E é interesante que teñamos esa visibilización do que a CDU en xeral e despois o que temos nos na nosa biblioteca. Con respecto da organización, é fundamental este complemento. Por unha banda está a CDU, que organiza
os nosos recursos neses grandes ámbitos de coñecemento, e por outra banda está o recurso das materias. As materias que hoxe en día estamos como moi habituados a usar as materias e a saberlo, porque o facemos fora do ámbito da catalogación, que son as etiquetas, por exemplo, no Instagram, cando poñemos un hashtag, cando poñemos un cartelo no Instagram, o que estamos facendo é poñer materias, non? Sí, non? Son materias desa publicación. Pois con esa sinxeleza, en certa medida, ainda que cando poñemos tamén unha publicación no Instagram temos dúbidas, non? De que hashtag temos que poñer, pois eso pásanos tamén cando catalogamos, pero axuda moitísimo a facer a busca dos recursos, porque se nós temos a diferencia que pode haber entre ter un recurso ben catalogado con materias a non o ter, implica que cando nos facemos un PDI ou queremos facer unha selección de fondos para, pois agora o Día da Poesía ou, por exemplo, pola igualdade, calquera cosa, pois imaginademos o libro Rosa Caramelo, que coñecemos seguramente moitas de nós, é un álbum ilustrado, un conto sobre uns elefantes. Se nós non lle poñemos igualdade, o recurso non o vamos a topar, e é un magnífico exemplo para traballar a igualdade ou a diversidade, non? Pero se nós non lle poñemos esas etiquetas, se non lle poñemos esas materias, pois non damos enlazado, non? O que é o recurso coas necesidades que nos temos a partir do currículo ou a partir das actividades que facemos na biblioteca. Entón, convidamos vos a que consultades unha listaxe de termos de materia que tamén actualizamos este curso, porque ademais o que había previamente era só a listaxe e engadimoslle unha parte primeira explicando como é a etiquetaxe con materias e os distintos ámbitos, digamos, de materias, porque poden ser nomes de persoas, poden ser materias en xeral ou materias que fagan referencia a un ámbito xeográfico, non? A partir de todo iso que vos que vos vimos comentando, tanto a CDU como as materias, todo isto facémolo, volcámolo a través dun programa de xestión. Hai anos había bibliotecas que nin funcionaban con un sistema de xestión informatizado, pero a verdade é que iso cambia moitísimo o que podemos traballar e exprimir, digamos, e aproveitar os recursos da nosa biblioteca. Agora mesmo, fundamentalmente, os centros escolares traballan con estes dous programas de xestión, con Meiga e con Coja, e eu pregunto agora, cantos de vos, levantades a man, estades con Coja agora mesmo? Xa casi estades na maioría, non? Que de centros que traballades con Coja. Xa sabedes que é unha catalogación en esencia igual, o que pasa que nos cambia moito o programa e eu, en certa medida, pareceme que o mellor a quen traballa con Meiga ou quen o creou, pois parece unha exageración, pero é un pouco como traballar cun carro de vacas e cun tractor, non? Entonces, o Meiga está no século XX, o Coja está no século XXI, e entonces, digamos que traballa con uns motores de búsqueda e cun sistema que axiliza moitísimo o traballo, ten algunhas complicacións de inicio, como calquera cousa, tamén cando empezamos a aprender a conducir, pois nos resultou difícil, e é máis fácil andar que coller un coche que funcionar así, pero unha vez que entramos, e explicouno moi ben Diego pola mañá, pois todo corre moito mellor, non? Por exemplo, os motores de búsqueda son fabulosos e en calquera recanto que nos busquemos, eu que sei, queremos facer un PDI sobre países de Asia e buscamos India e o Coja venolo buscar en calquera recanto, sexa porque o libro foi editado na India ou trata sobre algo da India e puxeronolo nas materias ou a súa autora chamase India, non? O do recurso.
Danos moitísimas posibilidades, non vos veño vender o programa, pero antes ou despois a todas nos vai chegar. Pois, por exemplo, podemos crear as mochilas e prestalas por lotes xa na propia aplicación. Temos unha serie de informes que para facer as memorias pois enseguidinha nos di pois que porcentaxe temos de libros en galego, en castelán. Eso sí, sempre e cando o catálogo estea ben e a información estea correcta. Obviamente non nos vai devolver o que nos precisamos se previamente non está catalogado nese sentido. E a vía de acceso a Coja, todas as que levantastes a man, xa que acabades de entrar en Plan B, estades en Coja Cero, porque para entrar en Coja hai dúas vías, a vía da migración e a vía do Coja Cero, que? Que sí, claro. A vía da migración está restringida, bueno, a vía da migración é, pois cada ano, desde hai uns anos, está entrando vía migración, pois os centros que entraron son os centros veteranos, non? En plan, entonces empezaron por os máis antigos e aí vamos, agora mesmo están pois os centros que entraron máis ou menos no 2012, aproximadamente. Entonces, claro, si entramos agora, ou entramos, si queremos Coja, ou entramos en Coja Cero, ou esperamos bastante, porque non nos tocará de momento, non? Migración implica que todo aquilo que tiñamos fichado catalogado en Meiga non lo van pasar a Coja automáticamente, ainda que hai un procesiño, bueno, de depuración e de cousiñas que facer. Si entramos en Coja Cero, temos que ir dando de alta nos os recursos, que mal que ben e organizadas, pois é unha cousa que se dá feita. Toda esa organización a nivel de catalogación ten tamén unha repercusión, digamos, no que son os espacios. É moi importante que agora que configurades o espazo, que comprades mobiliario, que repensamos a biblioteca, pois pensemos tamén o que son eses espazos e como organizarlos, non? A base debería ser a CDU e a organización alfabética dos fondos, por persoa autora, que nos parece ás veces super difícil para nenos moi pecarrachiños, pero decimos que hai experiencias e se fai sin ningún tipo de problema, obviamente con mediación, pero faise. Dependendo dos diferentes espazos, é dicir, se nos queremos crear unha zona de lectura distendida, ali non lle vamos poñer o mellor Crimen e Castigo, non? Pero podemos poñer aí a zona de álbum ilustrado, de cómic, de lecturas que son, bueno, o mellor máis inmediatas ou máis rápidas, para facer unha zona de lectura distendida. Tamén podemos ocupar zonas, pois, noutros espazos, non? Recantos, como vedes aí, a da dereita é unha zona para lecturas de familias, e, aínda que nos organizamos todo pola CDU e a literatura non se plantexa que se separe por idiomas, sí que ás veces, sobre todo as linguas estranxeiras, fundamentalmente as linguas estranxeiras, sí que ás veces non é máis operativo que estean separados, pois, porque se prioriza, digamos, o uso en relación á aprendizaxe lingüística, non? Nese sentido. E en algúns centros sí que tamén, sobre todo, fundamentalmente a literatura, tamén se organiza por niveis de competencia lectora. Non é o que se recomenda así de principio, pero tamén existe esa posibilidade. Todo ten que ser visible e moi clariño, entonces é importante visibilizar a nivel da sinalética iso que vos plantexamos, non? Vedes que hai unhas iconas, estas da esquerda, que son da CDU ilustrada por Óscar Vilán, podemos delas descargar na web da asesoría, pero despois hai centros que as crean eles mesmos, non? Tedes aí algúns exemplos. Un centro, por exemplo, con infantil e primaria que ten a organización alfabética, aínda que non sexan capaces de ler, si que saben colocar os libros, se hai unha formación de usuarios
eficaz, non? Traballada, pois sabenas colocar no seu lugar, non? Ou, por exemplo, que vos decía da CDU propia, non? Esa do IES de Monterroso, e entonces extractan de todo o que temos na CDU, pois aqueles que van usando eles. Outra das cuestións importantes a hora de visibilizar a nosa colección son as campañas de difusión de recursos, non? Cando nos o que facemos é sacar os libros dos andéis, non? Pois toda a literatura está xunta, pero para unha cousa concreta, para un efeméride ou que sexa, sacámoslo de aí. E mesturámoslo ao mellor con libro ilustrado, pois porque todo ten que ver pois con igualdade, ou co Día da Muller, ou con mulleres autoras, e poden ser mulleres autoras de literatura, pero tamén poden ser mulleres autoras de libros de ciencias, non? Entonces, xuntámonos aí. E aquí o que vos amosamos pois, son distintas propostas, desde as expositores pois, vinculados a un PDI, o que tedes aí na parte de abaixo, o mellor non sei se se ve suficientemente ben, esta rea daqui de abaixo é un carrusel temático no PAC, eso permite non lo facer coja, é super interesante, no coja no catálogo externo, no que pode ver calquera persoa usuaria, temos os libros que son novidade, os fondos que son novidade, os fondos máis emprestados, pero podemos definir un carrusel temático e o mellor polo Samaín, como foi este caso, temos unhas lecturas de medo, como é o caso. Para visibilizar é fundamental facer formación de persoas usuarias. Xa foi falado este tema, temos aquí varios exemplos, o que temos aí abaixo é, por exemplo, alumnado de primaria facendo préstamo de evolución, que é fácil con Meigo, relativamente fácil, e é moitísimo ainda máis doado con Coja. E a verdade é que quen teña experiencia niso sabe que lles gusta moitísimo facer ese traballo e coller esa responsabilidade. Entonces, moitas veces o que temos é, no noso labor de coordenación, iso, delegar e facer, non? E deixar que a rapazada faga. Saber buscar tanto no que é a sala de préstamo, non? Nos fondos directamente físicos, non? Da nosa biblioteca, pero tamén aprender a usar o PAC, non? A busca a nivel digital. Vou apurando un poquinho porque sei que andamos aí de tempo, queríamos darvos chance a poder participar, non? E despois é fundamental, pero desde o primeiro momento hasta o último, o labor de mediación, o labor de acompañamento, o labor de estar aí e ser un referente desde a persoa que necesita que o acompañemos na primeira lectura, que necesita, o mellor, que xoguemos a ese xogo a primeira vez porque non saben xogar ou non se animan. Teñenos que ver ler, teñenos que ver xogar, teñenos que ver disfrutar da biblioteca. Creo que así é como se consegue que se fidelicen, non? Que estean aí. Temos exemplos nas imaxes, pois aí está Miriam contando un conto, falaba da actividade que teñen dos xoves, non? Pois este foi un xoves en que eu puiden ver o que ela fai e o seu equipo. Temos tamén unha mostra tamén do cole do centro de Miriam. Aí está o alumnado voluntario ensinándonos un recetario que fixeron, non? E iso implica a busca de información, a xestión da información, o tratamento da información e comunicar, ademais, a información. É precioso, e sabedelo ben, cando eles dan ese paso, non? De comunicar e de ser eles as persoas mediadoras, non? Porque, desde logo, facémolo desde o equipo, pero o ideal é que consigan facelo eles tamén, non? Entre iguais da mesma idade, pero entre iguais tamén de idades diferentes, entre coles, como é o caso do IES Leiras
Oleiras de Lugo, que o da baixo, que participan con escolas do lado e fan ese apadriñamento lector, están no xardín lendolle contos aos nenos, as nenas de secundaria, aos nenos de infantil. Ou na imaxe da esquerda que están nesa busca de información no IES de Brión. No IES de Brión. Xa que estábamos citando todos, pois tamén. Ou actividades que aí non están na imaxe, pero que tamén funcionan moi ben, de comunicación entre xeracións, con persoas maiores, que sabedes que está moi en boga, en certa medida, e afortunadamente ese tipo de experiencias. Ben, ao final da nosa... Bueno, sabedes que estas presentacións, ou se non nos sabedes, coméntolo, vanse subir en RedeB, nunha parte da web da biblioteca, da asesoría de bibliotecas escolares. Temos unha parte na que están todas as xornadas, con todos os vídeos e os materiais que se utilizan nas presentacións, e aí tedes vinculados eses materiais que vos referenciábamos, desde o tema das materias, da CDU, como se configura un tejuelo, o do espuro, a avaliación crítica de fondos e outras cousas. Tamén algunhas referencias bibliográficas que utilizamos para facer esta presentación, que tamén pensamos que son de interese. E queríamos rematar con unha cita que tamén está na libretiña das bibliotecas escolares deste curso, que é un bibliotecario, que nos parece que pode ser como unha especie de cita na que mirarse continuamente sobre que biblioteca queremos ser, e a responsabilidade que temos, que con esa empezaba a ASU, a hora de configurar a nosa biblioteca e a nosa colección. Ao examinar a historia das bibliotecas e a maneira en que as súas coleccións evolucionaron ao longo do tempo, estamos a contar, en moitos sentidos, a historia da supervivencia do coñecemento en si mesmo. Cada libro individual que hoxe existe nesas institucións, todas as coleccións que xuntas compoñen corpos máis amplos de coñecemento, son supervivintes. Cando nos configuramos a nosa biblioteca, estamos priorizando eses fondos, estamos legando eses fondos. E iso é unha responsabilidade emocionante tamén, e nesa temos que pensar en que biblioteca queremos ter e en que biblioteca queremos legar, en certa medida. E por iso é tan importante configurala con moito cariño, con moito cuidado, con moita atención. E agora, se queredes preguntarnos algo, ou comentar algo sobre todo o que dixemos, pois é o vosso momento.